Sarria é unha vila e ao mesmo tempo cabeceira dunha comarca, as Terras de Sarria, cun fértil territorio de case 1000 km². O termo municipal, con preto de 14.000 habitantes, esténdese ao longo de 185 km², que se reparten en 50 parroquias. Histórica encrucillada de camiños, Sarria está a pouco máis de 30 km ao sur da capital da provincia, na ruta que une Lugo e Ourense por Monforte de Lemos. Ademais da estrada, o ferrocarril está presente en Sarria dende o último cuarto do século XIX, formando parte da liña A Coruña-Palencia. Pero moito antes que o camiño de ferro e que a estrada, Sarria xa estaba no mapa das comunicacións europeas grazas ao camiño francés a Santiago, que arranca de Roncesvalles e que converte a Sarria nun punto estratégico. Todos os peregrinos que elixen esta ruta xacobea pasan por Sarria, e moitos deles, milleiros cada ano, comezan aquí a súa peregrinación, xa que o feito de estar Sarria a 111 km de Santiago cumpre co requisito mínimo dos 100 km que son precisos para obter a Compostela. Isto explica a amplísima oferta hoteleira que se complementa con numerosos albergues para peregrinos e pensións. A vila é moi acolledora, cun casco histórico ben conservado que ten como punto culminante a torre da antiga fortaleza dos señores de Sarria. Preto dela están a casa consistorial, coñecida como Casa Bamonde, o xulgado, que fora no pasado hospital, e a pequena igrexa gótica de San Salvador. Unha coidada arquitectura vai nos deparar outras sorpresas, como o convento dos Mercedarios, con elementos románicos, góticos e platerescos, que falan da evolución deste establecemento fundado no século XIII e que pertenceu a diferentes ordes religiosas. Prácticamente todas as igrexas parroquiais son pequenas xollas arquitectónicas, moitas delas románicas ou góticas. Algunhas, como a de Santiago de Barbadelo, levan máis de 1000 anos en pé. Punto de encontro cosmopolita de numerosas culturas, Sarria é o enclave máis populoso do camiño francés en Galicia. Nos paseos polas súas rúas atoparémonos cunha localidade dunha animada vida comercial e unha interesante oferta gastronómica, dende unha pulpería a numerosos restaurantes, entre os que destaca o do Hotel Roma, un clásico establecemento preto da estación do ferrocarril que ofrece unha variada carta de produtos galegos de primeira calidade. As terras de Sarria conforman unha despensa inmellorable que fornece tenreira galega da mellor, xamóns, embutidos e todo de especie do porco, incluídas as especialidades do porco celta. Pero hai un terceiro factor de éxito que se engade á súa relevancia no Camiño de Santiago e á súa condición de cabeceira comarcal: a tradición, a artesanía e a industria do moble. Sarria e a súa comarca desde xa fai moitos anos, desde fai prácticamente un século, ten unha tradición indudablemente arraigada ao moble, a construcción, a fabricación e a comercialización do moble. O que era a antigua carretera de Lugo, Sarria, Monforte, foi a base, o eixe, sobre o que se foron asentando unha serie de empresas ao longo dos últimos 50 anos de construcción, de venta de moble, e foise creando baixo esa imaxe corporativa a figura da ruta do moble, coñecida a todos os niveles, e que figurou Sarria como o centro da mesma. Especificamente, ademais do moble en xeral, que é do que estamos a falar, existe en Sarria ademais unha tradición moi arraigada e moi centrada no que conocemos como a Rúa do Porvir, que realmente tamén coñecida popularmente en Sarria como a Rúa dos Anticuarios. O sector específico das antigüedades é un sector que reúne dende hai moitos anos nunha mesma rúa a anticuarios coñecidos e de recoñecida trayectoria en Galicia nos últimos anos, ata a actualidade con oito establecementos e que configuraron que parte dos anticuarios máis importantes de Galicia foran sarrianos e estiveran asentados en Sarria, por o cual a tradición xeral do moble en Sarria deste ámbito da ruta del mueble se asenta especificamente a das antigüedades e a dos anticuarios
que ao longo dos últimos anos foron fixando, ademais coa celebración das tradicionais feiras de antigüedades de Sarria, xa recoñecidas, e que estamos xa na 18ª edición, pois asentando esa tradición e configurando a Sarria como un potencial no moble e no moble antigo en particular. Este, digamos, é un sector potenciador, ademais do sector turístico e do sector económico en xeral. Creemos que, bueno, a entrada ahora en Sarria do que é o escaparate, do que é a ventana do Eixe Atlántico, vai darlle todavía unha nova dimensión máis a esta tradición secular que na actualidade, ademais de tradicional, pois configura un auténtico sector económico para todos nós. Baixo o lema Recuperando o pasado, Sarria puso en marcha o Centro de Referencia das Antigüidades e a Restauración, tras a rehabilitación para ese fin da que fora a prisión comarcal. Eu creo que claramente Sarria aposta por ser o centro de referencia da restauración do moble antigo en toda a Eurorrexión. Ademais, neste centro tamén se veñen a realizar as primeiras xornadas do encontro de anticuarios da Eurorrexión, que se celebrou no mes de xullo aquí en Sarria, e agora mesmo tamén desde aquí mesmo se están a organizar os obradoiros de emprego para a restauración de moble antigo, que aproveitando ese caudal de mestres e de negocios e de talleres que temos en Sarria, están tendo un gran éxito e, de feito, son moitos os alumnos, sobre todo, como se pode comprobar, dunha idade moi temprana e moito xoven, que aposta polo moble antigo e pola restauración como unha forma de vida arraigada a esa tradición que en Sarria temos de todo o moble en xeral e da antigüedade en particular.